A violencia machista é algo que hai que erradicar dende a educación máis temperá. Cando os raparigos comezan a ter unha certa consciencia social e a desenvolver os seus comportamentos de cara á idade adulta, é fundamental facer incidencia na igualdade de xénero. É habitual detectar comportamentos machistas xa na adolescencia e incluso casos de violencia, sobre todo verbal e de comportamento entre parellas moi novas. Todo é pouco no ámbito educativo e no IES Lama das Quendas tivo lugar nos pasados días unha sesión a cargo dun membro da Garda Civil e unha profesional da Unidade de Violencia de Xénero de Lugo. Nela falouse de xénero e de sexismo e sobre todo dos arraigados estereotipos que temos interiorizados dende idades moi temperás. Este programa esténdese a moitos centros educativos de secundaria e forma parte dun máis amplo centrado na seguridade e na convivencia que tamén inclúe charlas sobre acoso escolar ou sobre perigos de Internet.